O Goberno de Cambados comezou as negociacións coa oposición para poder aprobar os orzamentos do 2021. Dende o Concello, reuníronse no día de hoxe co Partido Popular para trasladarlle a primeira versión dos presupostos. Unha proposta que non convenceu a formación popular. Segundo sinalaron, carece de concreción e non inclúe ningunha das súas suxestións. A primeira reclamación do equipo de Luís Aragunde é un maior investimento en obras nas parroquias. Nos presentamos unha serie de obras que hai que facer nas parroquias e, en principio, non se nos concreta si se van a facer ou non se van a facer. Para nós, non podemos aprobar un orzamento do ano 21 sin saber exactamente onde se van a investir os cartos e que obra se vai facer en cada parroquia, porque, polo que vemos, parece ser que non vai haber ningunha ou moi poucas obras nas parroquias. Os populares tamén demandan máis investimentos en servizos sociais. Nós non compartimos esta maneira de traballar, que un auxiliar administrativo de obras este axudando de minuto en minuto, algúns minutos, en servizos sociales. Se hai que ampliar a partida, hai que ampliála, nós amosamos o noso apoio e o que non se pode estar un concello como de Cambados traballando dese xeito. Eu creo que cando chega aquí un veciño e pregunta polo auxiliar administrativo de obras para presentar calquer documento e lle din que está atendendo os servizos sociales, se lle chamamos xa ven ahora para aquí, eu creo que eso non é a maneira de traballar e de xestionar un concello, non? Dende o Partido Popular si se mostran a favor das axudas ao comercio e a hostelería e apoiarán calquera medida que camiñe nesa dirección. Apoiamos e dixemos que apoiaríamos todas as iniciativas que teñan para axudar ao comercio e a hostelería. Nos aí non vamos a poñer ningún veto, todo o contrario. Xa nos ofrecemos e dixemos que apoiaríamos todo tipo de subvencións e axudas que se queira facer, que hai que facer, ademais, a hostelería e ao comercio de Cambados. Outra das críticas da formación de Aragunde é a proposta do bipartito dunha partida para aumentar as liberacións de 3 concelleiros. Unha proposta que os populares xa anunciaron que non van a apoiar. As reunións entre os partidos continuarán nas vindeiras semanas.